Bueno, boa tarde a todas e a todos. Bueno, antes de comenzar, dicir que hoxe en calidade de primeira teniente alcalde vou a presidir este pleno extraordinario porque teño que desculpar ao señor alcalde que por un acontecemento persoal de carácter lutuoso pois hoxe non pode estar aquí presente. E desculpar tamén ao noso compañeiro do equipo de goberno, a Juan Carlos, que por motivos laborais pois tampouco pode estar. E nada, dito isto, comenzamos entonces esta sesión extraordinaria do Pleno do Concello de Ribadumia. Bueno, ainda que aquí pon sesión ordinaria. O primeiro punto é a aprobación da acta do Pleno correspondente ao 2 de setembro. Algunha puntualización por parte do Partido Popular? Sí, gracias, perdón. Nada que puntualizar, simplemente trasladarlle o noso pésame ao alcalde pola perda familiar e nada máis. Moitas gracias. Bueno, nada, igual decir o mismo que o compañeiro Martín, que sentimos moito a pérdida do alcalde. Nada máis que iso. Nada, decía que de antemán, bueno, pois trasladarvos o seu agradecemento polas vosas condolencias. Pasamos entonces a votación deste punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Unanimidade. O segundo punto da orde do día é a aprobación da acta do pleno correspondente ao 4 de novembro. Algo que dicir? Pepe? Pasamos entonces tamén a votar. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Vale, pasamos ao punto número 3. Aprobación do calendario fiscal. O tendes aí reflexado na pantalla, é o calendario fiscal correspondente ao ano 2022. E tal e como se especifica aí, vedes que están as tasas e a data de inicio e a data de fin dos prazos de cobro. A auga, segundo semestre de 2021, data de inicio de cobro do 15 de febreiro, data de fin 20 de abril. Data de cargo en conta 10 de marzo. Lixo, segundo semestre de 2021, data de inicio de cobro 15 de marzo, data de fin 20 de maio, data de cargo en conta 10 de abril. A IVTM de 2022, data de inicio 15 de abril, data de fin 20 de xuño, data de cargo en conta 10 de maio. O IBI correspondente ao ano 2022, data de inicio 15 de xuño, cargo en conta 20 de agosto. Lixo, primeiro semestre do ano 2022, data de inicio 15 de agosto, data de fin 20 de outubro, data de cargo en conta 10 de setembro. Auga, primeiro semestre de 2022, data de inicio 15 de setembro, data de fin 20 de novembro e data de cargo en conta 10 de outubro. E o IAE 2022, data de inicio 15 de setembro, data de fin 20 de novembro e data de cargo en conta 10 de novembro. O lixo a partir do segundo semestre de 2020 ten un desconto de 6,8%. E aí se especifica en canto quedan despois as tarifas con este desconto. O IBI domiciliado en dous prazos, que serían o 10 de agosto e o 10 de setembro. E algo que aportar, Pepe, por parte do PSOE. Procedemos entonces á votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Punto número 4. Expediente de modificación de crédito. Vai a tomar a palabra a señora secretaria. Dolores, cando queiras.
Se trata de, se somete a la votación del Pleno un expediente de suplemento de créditos en las que las partidas a incrementar serían las siguientes. Bueno, pues para vías, obras, reparaciones, mantenimiento, suministros varios, mantenimiento de maquinaria, etcétera, 10.000 euros. Gastos corrientes para contratación de personal, seguridad social y otros, 7.500. Gastos corrientes de administración xeral, agua, mancomunidade, outros gastos diversos de oficinas, traballos de numeración e outros, 20.000. Gastos corrientes en servicios sociais e outros, 10.000. Gastos de mantenimiento, reparación, suministro, abastecimiento de agua, parques, jardín, recollida de lixo e outros, 7.500. Investimentos en saneamientos, abastecimientos, vías e obras, instalacións deportivas e patrimonio e dotación de biblioteca, 18.500. Estos suman un total de 73.500 que se financiarían con cargo al remanente de tesorería del ejercicio anterior. Vale, procedemos entonces a votación. Bueno, creemos que se podía haber traído un poquinho antes a modificación de crédito, si ben sempre hai tempo antes de que acabe o ano, non deixe de ser chamativo que se traiga a pleno, pois faltando poucos días para o final do ano. Estamos de acordo en que se fagan modificacións de crédito, nunca dixemos o contrario. O que sí que observamos é que hai unha gran parte destes 73.500 euros que se están destinando pois non a imprevistos, sino a gasto corrente. Entonces, entendemos que o gasto corrente xa é algo que se contempla desde que se elabora un orzamento cada ano. Insistimos en que sería bo que se tivese en conta o gasto corrente real do Concello a hora de elaborar un orzamento, evitaríamos ter que facer modificacións apuradas así en este sentido. Moitas veces se critica que cando se trae un pleno por parte do equipo de goberno, se trae a pleno o orzamento, que non nas partidas de gasto corrente non se está adicando o capital necesario para afrontalas durante o ano. E, bueno, cando nos encontramos con un suplemento de crédito como este, pois en parte, non todo, non digo que todo, pero en parte, pois darnos a razón. Entonces, nada, deixar eso, ímonos a abster, pero queremos deixar patente esa opinión, nada máis. Gracias, Pepe. Procedemos entonces a votación. Ai, perdón. Sí, como no, pida palabra, sin problema ningún. A ver, vamos a ver, polo que comentas de que tende razón moitas veces. A ver, nós aquí, e ti sábelo, desde que estamos no goberno, unha das cousas que facemos a hora de facer o presuposto anual, Dolores pode confirmarcho, e vos sabedelo pola experiencia que tivestes anos anteriores no equipo de goberno, o que se fai é coller o gasto a execución do presuposto, lógicamente non a 31 de decembro, normalmente collémolo a 31 de outubro, o que se leva gastado no ano anterior e, máis menos, é dicir, facendo a previsión dos últimos 3 meses, calcúlase para facer un presuposto máis real posible, é dicir, o máis adecuado aos gastos que temos no Concello. Os gastos correntes neste caso, como ves aí, teñen a súa xustificación. Por un lado, as baixas, que ves que contratación de personal temporal, baixas que se prevían de 3 meses, tal e como presentaron ao principio, nalgúns houve tamén unha baixa por un accidente laboral, é dicir, baixas que se prevían de 3 meses estánse alargando, co cal a sustitución dese personal temporal, que estaba previsto para 3 meses, que máis menos é o que manexas uns meses no presuposto, ao final alargáronse, de feito hai algunha que casi leva un ano, dúas en concreto, casi levan un ano, cando se prevían para 3 meses. Por outro lado, xa se vos explicou na Xunta, na Comisión Informativa, na auga da Mancomunidade, por exemplo, nos últimos meses incrementouse moito o gasto en auga, precisamente polo gasto en corriente. De feito, prevese que para este novo presupuesto hai que incrementar o gasto en auga 40.000 euros porque nós non vamos a subirlle a auga aos veciños, pero a Mancomunidade sí que nos subiu a auga ao Concello. Entonces, ese
custe a máis, vamos a asumir no Concello. É algo que temos previsto para o ano que ven, pero desde agosto non o podíamos ter previsto. Ninguén podía ter previsto que a luz ahora mismo está un 400% máis que hai un ano. Outra cousa que tampouco, que se vos explicou na Xunta, na Comisión Informativa, que tampouco estaba previsto, as subvencións que vas pedindo durante cada ano, de feito os últimos 18.500 euros que están aí, son para investimentos, algúns, non todos, de subvencións que nos deron e que o Concello ten que aportar unha parte de subvencións coas que tampouco se contaba o ano pasado a 31 de decembro. Entonces, se vos fijades, son 73.000 euros. No ano 2016, se non me equivoco, houve unha modificación de crédito de 180.000 euros. Fijadevos a diferencia. É bastante importante. E despois tamén hai unha cousa que nós non facemos, por exemplo, que é pechar, aínda mo dixo outro día a tesorera, é dicir, en moitos concellos o que fan a 1 de decembro non admitir máis facturas. Pa que? Para poder cadrar as contas a finais de mes. Nos admitimos facturas hasta o día 31 non, porque o 31 non é hábil, pero hasta o día 30 entran facturas. E esas facturas hai que pagalas e, lógicamente, pues hai que contar con eso para pagalas. Nada máis. Vale, gracias Pilar. Procedemos ahora entonces sí a votación. Votos en contra. Abstencións. 4. Votos a favor. 6. Vale, queda aprobada entonces a modificación de crédito. Punto número 5, proposta cambio de denominación Rúa Cruceiro. Bueno, paso a dar lectura da proposta feita pola técnico encargada do Padrón Municipal de Habitantes do Concello de Ribadumia, Marina Silvia Reboredo Agra, que propón modificar a denominación á seguinte rúa para distinguila. Na actualidade é a denominada Rúa do Cruceiro, existente no lugar de Mamuela e no lugar de Cabanelas, e a proposta é que pase a denominarse Rúa do Cruceiro de Mamuela. Algúnha aportación por parte do Partido Popular? Por parte do PSOE, Pepe? Pilar? Procedemos entonces á votación. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Votos a favor. Queda aprobado entonces o cambio de denominación por unanimidade da Corporación Municipal. Punto número 6. Dar conta da bonificación de terrazas correspondentes ao ano 2021. Iba a ler a proposta e despois, pero bueno, si queres... Pero bueno, eu creo que é mellor que lea a proposta feita antes, non? Por parte dos servicios técnicos. Si che parece, nada máis, despois che dou... Por coherencia, no anterior pleno ausentámonos do pleno precisamente porque non había documentación respecto do punto do orden do día que dar conta. En este está ocurrindo o mismo e por coherencia pues deberíamos tomar a mesma decisión. Non o fixemos, respectamos a celebración do pleno, pero neste punto, visto que non había depositada documentación sobre o punto este en concreto, se non se retirase da orden do día nos ausentaríamos, volveríamos para rogos e preguntas. Vamos a ver, primeiro fago lectura da proposta, si vos parece, e a proposta di o seguinte, isto é un dar conta, ademais, proposta de bonificación do 100% a tasa de terrazas. Pero deixademe acabar de ler a proposta primeiro e despois falamos. Vamos a ver, debido ás restriccións que vimos sufrindo todos a causa do COVID-19 para diminuir a carga fiscal sobre os sectores que están vendo reducida a súa actividade laboral polas restriccións impostas en diversos momentos ao longo do ano, propónse bonificar nun 100%, igual que xa se fixo no ano 2020, o recibo das terrazas correspondente ao exercicio 2021 para aqueles negocios de hostalería e restauración que dispoñan das mesmas. Ribadumia, 25 de novembro de 2021, asinado María José Miniño Fariña. Vamos a ver, este é un dar conta, como decía antes, un informar tanto a corporación como o resto da veciñanza de Ribadumia dun acordo que xa está aprobado, porque non é competencia do Pleno. Foi aprobado en Xunta de Goberno. A parte, bueno, está a Sara preparando ahora mesmo a certificación do mesmo.
Entón, eu supoño que todos vós coñeceredes un pouquiño a normativa e a legislación que rixe o funcionamento das corporacións municipais e dos concellos. Os dar contas, evidentemente, é informar sobre un acuerdo sin problema ningún. Quedas desculpado, non te preocupes. Entón, vamos a ver, non há lugar á entrega de documentación, tal e como recolle e o indica expresamente o artigo 84 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba en Regulamento de Organización o réxime xurídico das entidades locales. É dicir, este é un punto que sirve, insisto, simplemente para dar conta, para informar. Home, pois ao resto da corporación e tamén a venciñanza dun acordo que xa está tomado, que se tomou en xunta de goberno, ademais, é dicir, xa está aprobado. Ben, perdón, sigo falando despois. Non, vou a xustificar precisamente e darvos explicacións que non tería por qué, darvos explicacións de por que este dar conta non ten documentación, que parece ser que o que vos recriminades ao equipo de goberno, e estaba dicindo o Partido Popular, evidentemente. Pero quero a dar eu porque non só é para ti, sino que para o resto da veciñanza tamén, Non, é que, perdón, vamos a ver, Pepe, non considero eu, e aparte, para empezar, polo menos que non te sentes e escoites a xustificación que che quero dar, xa me parece unha falta de respeto. Eso para empezar, sí. Total, vamos. Bueno, pois eu vou a seguir coa miña exposición dando explicacións de por que este punto, que é un dar conta, non é que non queiramos nos entregar, é que non é necesario, e ademais así o recolle a lei, que non há lugar a dar ningún tipo de documentación, porque, como dicía, xa é un punto que foi aprobado no seu día na Xunta de Goberno, que ademais ativemos, se non me equivoco, o pasado 22 de decembro. Decíavos que non há lugar a dar ningún tipo de documentación, porque este punto, como xa recordaba antes, está xa aprobado en Xunta de Goberno do día 22. Entón entendemos desde este equipo de goberno que non há motivo ningún para cambiar a orde do día, tal e como solicitaba os grupos da oposición. Vamos a ver, dar contas, e ademais o saben ben Pepe e o sabe ben Enrique tamén, que agora non está neste pleno, pero sí que presentou tamén un escrito tamén no mesmo sentido que decides vos, de que reclamaba que houbera documentación, que parece ser que non se cumplía coa legalidade, que se estaban pois casi como asaltando dereitos fundamentais dos concelleiros, e para nada, porque a lei recolle precisamente que os dar conta, que aparte a orde do día é competencia do alcalde o propoñela e o diseñala, pois como decía, xa desde o ano 2015 esta corporación, este equipo de goberno, en concreto o grupo de goberno de IR, ven actuando da mesma maneira, porque xa desde nesa legislatura tamén se daban conta de moitos puntos, e nin o concelleiro do PSOE, nin o concelleiro de Somos Ribadumia, que naquel momento formaban parte do goberno, e é máis, eles deron conta de moitos puntos correspondentes ás súas áreas e non había ningún tipo de problema. Parece ser que os problemas xorden todos agora. Pois, como decía, non há lugar a dar ningún tipo de documentación, e este punto é simplemente para informar.
como decía, é competencia da Xunta de Goberno, non é competencia do Pleno. E nós creo que facemos demais traendo aquí, que non tiñamos por a que traelo realmente, pero dentro do que é a intención e a forma de facer política deste equipo de goberno está a transparencia e a claridade. E por eso se vos informa da proposta que fixeron desde abaixo, desde os servicios técnicos, e de que foi aprobada en Xunta de Goberno. Vos sabedes que neste caso esta proposta é a mesma que se fixo no ano anterior. O Concello perde de ingresar 2.000 euros, pero non importa porque consideramos que facilitamos e favorecemos neste caso a veciñanza e ao sector da hostalería que está sendo tan castigado precisamente con motivo desta crise do COVID-19. Non é ni máis ni menos que o mesmo que se fixo no ano 2020. Non ten nada que ocultar, nin hai nada de nada de letra pequena, nin nada de nada para poñerse neste plan no que vos poñedes. Bueno, en este caso eu agradezo moito por parte do Partido Popular que pode, evidentemente, dentro do que é o exercicio da súa liberdade de expresión e da súa liberdade de actuación, pois puntualizar o que queira puntualizar. Eu agora mesmo estou dando unha explicación para que a coñezades non só vos, que entendo que tendes que ser coñecedores do que é a normativa e do que é a lei, sino para que tamén a coñezan os veciños. É dicir, toda esta parafernalia realmente non há lugar a ela, a menos que sea pois para eso, para buscar por parte de algún equipo político ou de algún grupo político o seu momento de gloria na prensa e, bueno, pois salir despois acusando o equipo de goberno de falta de transparencia, de que non se respetan os dereitos democráticos e demais, cando isto non é certo. E non digo eu, o di a lei. Os dar conta son exclusivamente para informar. E aquí, ademais, este equipo de goberno quere traer este punto á orde do día como dar conta, como información para coñecemento non só voso, senón de todos os veciños e veciñas de Ribadumia. E nada, decir que, bueno, Pepe non estuvo presente na explicación, parece que, bueno, o PSOE pois non quere escoitar ou non sei, ou non lle interesa que isto se saiba por parte de todos, pero bueno, a lei eu que di clarísimamente, non se está incumplindo ninguna ilegalidade, e se vedes que se incumple algún tipo de ilegalidade, bueno, pois evidentemente tendes a vía de ir ao contencioso administrativo e denuncialo. Nos, desde logo, podo asegurar que xa leín, ademais, onde está reflexado na lei, que os dar conta non há lugar a presentar documentación, porque ademais isto está xa aprobado. Aprobouse na Xunta de Goberno do pasado 22 de decembro. Aquí vimos a informar deste acordo. E que vos quede claro a proposta que houbo do Departamento Técnico e o acordo que se tomou. Entón, bueno, pois nada, lamentamos moitísimo, de verdad que lamentamos moitísimo pois as atitudes e as formas de actuar e as formas de querer ao mellor terxiversar a realidade ou interpretala ao interés propio de algún que outro grupo político, porque desde logo xa che digo, no noso ánimo non está para nada ocultar ningún tipo de información, ni moitísimo menos. E os dar conta, agora que está presente, volvo a incidir en que se levan traendo a pleno desde o ano 2015. Somos Ribadumia e PSOE estaban no grupo, o sea, no equipo de goberno en ese momento. E moitas veces deron conta de asuntos relativos á área que eles estaban defendendo ou que eles ostentaban. E non houbo ningún tipo de problema. Parece ser que agora, interesadamente, todos queren ser problemas. E isto xa che digo, lamentamos moitísimo ese tipo de actitudes porque, bueno, desde este equipo de goberno nos pensamos que é tan importante pois o labor responsable do equipo de goberno como tamén contar cunha oposición que estea á altura e que sea constructiva. Nos entendemos perfectamente que vos tendes unha labor de fiscalizar, pero en política non vale todo, e nos creo que desde o minuto cero estivemos sempre dispostos a dar información, a falar das cousas, e mira, houve unha xunta de portavoces, e polo motivo que sea, pero xa non é a última, nin a antepenúltima, sino que xa leva habendo varias, nas que non se presentan os representantes dos grupos da oposición. E aí precisamente
é o foro onde seguramente habería que tratar estas cuestións e preguntar, e nós estaríamos dispostos a falar de todo e a dar o tipo de explicacións que requirades. Ahora, xa vos digo, lamentamos moito, aínda que agradecemos por parte do Partido Popular pois que tivera ben manterse no pleno e escoitar as explicacións que este equipo de goberno ten que dar. Lamentamos moitísimo a forma de facer política de algún que outro grupo político. Os veciños de Ribadumia, sinceramente, non se merecen este tipo de actitudes, respetando a vosa liberdade de opinión e de acción, e que evidentemente estades, por así dicirlo, na oposición, que é unha palabra que a mí non me gusta moito, pero bueno, que estades no lado, vamos, que non é do equipo de goberno, non estades exercendo a función de goberno, pero de verdade, unha oposición, entre comiñas, seria, responsable, eu penso que é tan importante como o labor do equipo de goberno, e penso que eso deberíanos de facer reflexionar e vos debería de facer reflexionar. Bueno, pois creo que non teño nada máis que decir. Vamos a ver, os dar conta sabes que non há lugar a debate, pero bueno, non teño ningún inconveniente en darche a palabra e que puntualices algo, que non creo que haxa nada máis que puntualizar sobre isto. Adiante. Pues gracias pola deferencia de darme a palabra. Evidentemente non puden escoitar toda a intervención porque creo que me perdín xusto o punto onde aludía a legalidade de non ter documentación sobre os dar conta, pero supoño que é un caso de interpretación da lei, porque existe por outra banda algo relacionado con isto que creo que sí que lle fixo chegar o representante de Somos Ribadumia, de que calquer punto que vaya na orden do día sí que ten que ter documentación a disposición dos concelleiros. Ademais, neste caso, creo que era do máis sencillo ter simplemente ese informe a disposición dos concelleiros e hubiéramos vido encantados escoitado isto sin haber creado este tipo de polémica, non? Pero despois do que pasou no pleno de novembro, traer isto aquí parecía que era como un chamamento. Claro, outra vez volvemos a pedir a documentación sobre o punto de dar conta e outra vez volva a non estar, e nós por coherencia temos que reivindicar que ese tipo de documentación este a disposición. O sea, neste caso é o traslado dun acordo xa do grupo de goberno, dunha comisión de goberno, pues, está perfecto, pero noutros casos non é así. Entonces nós, para poder vir preparados para robos e preguntas, se nos interesa preguntar algo sobre calquer tipo de asunto que se trate non dar conta, temos dereito a saber de que se vai a falar para poder vir un pouco documentado sobre o tema e poder trasladarlle ao equipo de goberno calquer cuestión que nos interese ou da que teñamos dudas sobre o que acaban de falar, porque se non chegamos aquí nos soltan o que teñen que decirnos, que agradecidos de que nos informen de cousas. Algúnas cousas son evidentes como esta e tratadas en comisión de goberno, pero outras cousas non foron así. Non fai falta recordarlle fai moito tempo algún dar conta do alcalde sobre aquel afer da festa do Tinto, que non tiña nada que ver con un acordo de goberno, ni nada, era unha cuestión máis ben personal e unha tirantez entre o propio. De eso estou falando, dos dar conta que a veces sí son cuestións, pero son cuestións que veñen dunha aprobación dunha comisión de goberno, pero outras veces non teñen nada que ver con eso. Entonces siguen sendo informativos. No, aquelo a que me acabo de referir agora da cousa da festa do Tinto non era informativo deso, non. Entonces creo que sí temos dereito a conocer os temas dos que se van a tratar nos dar conta para poder vir preparados por elo. Pero bueno, se non o queren entender así, pois danos igual. E nós simplemente facemos isto, pois insisto, que por coherencia do que pasou no último pleno, e parece ser que isto que era como un reto dicindo vamos a poñer outra vez o anzuelo para ver se pican ou algo así. E non queremos chegar a esos extremos. Nós estamos dispostos a colaborar en todo e creo que sempre o fixemos da mellor das maneiras, pero en fin, hai cousas que non se poden obviar. E remítome a ese punto da lei que di que calquer punto que ven na orde do día dun pleno ten que ter documentación sobre o tema. Sí, bueno, non... Nada, para nada.
Mira, vamos a ver, non o estás dicindo exactamente como é. Por eso decía antes que o tema de que eu sei que ao mellor non era o teu ánimo, simplemente non estás utilizando as palabras que reflexa o que a lei é tal e como está redactado. Sei que non é con mala intención de terxiversar nada, pero o que di exactamente o artigo 84 do Real Decreto que dixen antes é que non há lugar á entrega de documentación excepto nos puntos que expresamente sean para votación. E un dar conta, reitero, e se me fai falta, pois me remito hasta a RAG, é dicir, dar conta é informar. E precisamente por eso que non tiñamos ningunha obligación, vimos aquí a informar dun acordo xa tomado en Xunta de Goberno, como outros dar conta, Ramiro, e os dar conta son todos iguais. Perdón, Martín, é dicir, tamén, discúlpame, foi un lapsus. Os dar conta precisamente todos para informar, dar información dun acordo xa tomado, e precisamente por eso, é dicir, nos pensamos que unha mostra, pero eso, de transparencia, de claridade, e decías ti de vir preparados. Pero de vir preparados para qué? Para debatir un tema ou para rexeitar un tema que xa está aprobado previamente en Xunta de Goberno e do cal nos queremos que vos enteredes con luz, taquígrafos e con todo, e nada máis. É que, xa che digo, a lei o di clarísimamente. E máis, che leo outro apartado que habla incluso de las comisiones informativas, é dicir, porque decían que non se nomeara tamén un escrito que presentou Enrique na comisión informativa que houbo previa a este pleno. É dicir, artigo 123, as comisións informativas, perdón, leo en castelán, las comisiones informativas integradas exclusivamente por miembros de la corporación son órganos sin atribuciones resolutorias que tienen por función el estudio, informe o consulta de los asuntos que hayan de ser sometidos a la decisión del Pleno y de la Comisión de Gobierno cuando ésta actúe con competencias delegadas por el Pleno, salvo cuando hayan de adoptarse acuerdos declarados urgentes. Entonces, xa vos digo, é dicir, aquí non hai diferencia entre o dar conta de hoxe, o dar conta de fai 2 plenos ou o fai dar conta do mes de xuño, o que decías ti. Precisamente por eso, porque son puntos nos que se vos quere informar ao resto da corporación e á veciñanza de Ribadumia de acordos que non son competencia do Pleno e que xa foron aprobados na Xunta de Goberno pois no seu día, neste caso na que houve 22 de decembro. Entonces non hai ningún tipo de mala intención, nin queremos ocultar información, ni moitísimo menos, nin conculcar os que son dereitos dos concelleiros, porque é o que hai, é dicir, é así de fácil, informar. O que queremos é informar. E se vos estamos informando e estades protestando e vos parece mal que vos informemos, Martín, dime, que facemos entonces? Non traemos os dar conta? É que, xa me dirás, é dicir, damos conta dos acordos que levamos á Xunta de Goberno e vos parece mal. Entón, bueno, No, era unha reflexión feita, en voz, era unha reflexión feita en voz alta, xa che digo, legalmente podíamos obviar traelos, pero non, entendemos como entendemos na legislatura anterior, que son interesantes e se leva facendo o mesmo desde que chegamos ao goberno, cando estábamos no tripartito e agora mesmo, é dicir, dar conta dos asuntos que se aproban en Xunta de Goberno para informar ao Pleno. Bueno, pois, nada, eu penso que quedou suficientemente aclarado por que non se aportou documentación, que xa che digo, a documentación que hai, e a teño aquí, é a proposta, perdón, porque a quería ensinar, esta é a documentación que hai, isto é, polo que seguramente Enrique montará un cipitostro na prensa, mañán ou pasado de mañán,
pero que, é que, vamos a ver, é que, pero é que o tendes aí, é dicir, Pili, puxéchelo na pantalla, é dicir, e ademais hai outra cuestión, Martín, e para os demais grupos da corporación, é dicir, esta proposta é a mesma que se levou o ano pasado correspondente ao ano 2020, é dicir, xa coñecíades o seu contido, porque simplemente cambian as datas, a redacción é a mesma. É dicir, vamos... Xa, pero non é cuestión de votar, é cuestión de informar, e xa che digo, é unha cuestión de informar, nada máis. E é unha cuestión que podíamos obviar legalmente e desde logo non está no noso ánimo facer iso, senón darvos conta e informarvos dos acordos que se toman e do que haxa. E a documentación é esta. Nada máis que o traslado dunha proposta do servicio técnico que é a mesma que se fixo fai 2 anos, exactamente a mesma. E a coñecedes o PP, o PSOE e Somos Ribadumia. Sabedes perfectamente que os dar conta son para informar. Nos informamos. Vale, non, pero bueno, agora temos así unha conversa que non... Bueno, pois nada, o que decía, simplemente sí, pero o que pasa que os 2 aves me parece que non poden estar encendidos. Pero bueno, creo que quedou xa suficientemente claro e xustificado porque precisamente este dar conta, como os outros que dar conta que viñeron ao pleno municipal, pois é simplemente dar traslado eso, de informar dun acordo que xa está tomado. Pasamos ao seguinte punto, rogos e preguntas. Bueno, vamos a ver, hai un escrito presentado polo grupo de Independientes por Ribadumia que presentou no nome deste grupo María do Pilar Martínez Troncoso para o apartado de rogos e preguntas. Foi presentado con rexistro de entrada o 23 de decembro do ano 2021. Entón, toma a palabra a voceira do grupo Independentes, Pilar Martínez Troncoso. A ver, eu en principio... Me lo has apagado. En principio, vamos a retirar da orde do día o de rogos e preguntas, porque son máis ben preguntas dirixidas ao alcalde, entonces case vamos a retirar. Ahora sí, quería facer, si me deixades, unha anotación, e é a seguinte, vexo que se protesta, xa Mar explicou que pasa cos dar conta, vexo que se protesta, que non se dá a bonificación, espero tamén, da mesma maneira, que digades e agradezades, neste caso, que se inclúan rogos e preguntas, porque sabedes que é un pleno extraordinario e nos plenos extraordinarios non hai obrigatoriedade de incluir rogos e preguntas, é dicir, hai que contar o bo e o malo, é dicir, somos tan malos que ocultamos información, pero, o casualidade, incluímos un punto, como fixemos tamén na legislatura pasada, sempre que había plenos extraordinarios, un punto de rogos e preguntas que, en principio, tampouco estábamos obrigados a facelo. Eu retiro o presentado, en principio queda presentado, volveremos a reiteralo para o próximo pleno, en principio para o ordinario, e en principio quedan en riba da mesa. Gracias, Pilar. Por parte do Partido Popular, algunha cuestión? Nada, simplemente decir que a miña primeira pregunta iba a ser que si era un pleno ordinario ou extraordinario, agradecerlle a presidenta hoxe que nos aclarara antes do pleno que foi un lapsus tamén. A segunda pregunta era porque se incluía rogos e preguntas se era un pleno extraordinario, xa nos lo acaba de aclarar Pilar, tamén moitas gracias por la aclaración. Os ordinarios. Claro, pero que este estaba titulado como ordinario, despois resulta que era extraordinario e que contiña rogos e preguntas. Perdona, simplemente decir que eso, que foi un lapsus e pedirvos disculpas e agradecervos que entendades que foi un erro involuntario. Non hai nada de que disculpar, todo o contrario, agradecer. Polo demais, non queremos hoxe facer máis comentarios, nin máis rogos, nin máis preguntas en atención á ausencia de David e á súa situación familiar. Nada máis, moitas gracias.
Vale. Moitas gracias, Martín, e a todo o grupo do Partido Popular por esta deferencia. Pepe, no nome do PSOE, por favor. Sí, bueno, agradecer, como non, o que acaba de decir Pilar, o que acaba de decir Martín, de que en un pleno extraordinario se incluya un punto de ruegos e preguntas, como ben decía Pilar, xa se fixo desde o mandato pasado, que, si mal non recordo, en este mandato en algunha ocasión non se fixo, pero bueno, eso é igual, o sea, si algunha ocasión si dá o mismo, eso, si é unha boa práctica adquirida en un momento, agradecido está, obviamente esperamos que se manteña no futuro, sobre todo cando se fai cando un pleno extraordinario ven a sustituir un pleno ordinario, porque por algún motivo non se puido celebrar. É unha forma de darlle participación á oposición que de outro modo non podería ter. Do asunto que non vou a entrar a debatir, do que se puxo no punto anterior, non vou a entrar a debatir nel precisamente polo que acaba de decir Martín, pola ausencia do alcalde, non porque isto sea un asunto que sea para tratar contra o alcalde, porque non ten nada que ver. É un asunto, en todo caso, para debatir co equipo de goberno ou con quen representa o equipo de goberno, que en este caso sería Mar, e se non fora por outra situación tan lamentable como a que pasou, pois, a que provocou que non este aquí o alcalde, pois poderíamoslo debatir perfectamente, pero non o vou a facer, pois eso, mantendo un pouco de decoro nese sentido, un pouco de respeto polo que aconteceu. Desde logo teremos tempo abondo para comentalo no futuro sin ningún tipo de problema. Supoño que o seguinte pleno será en xaneiro. Nada, aí teremos tempo bastante para comentarlo, nada máis. Felicitar o ano a todos e a todas, e que teñades moderación, nada máis. Bueno, gracias Pepe, agradecer tamén ao grupo do Partido Socialista pois esta deferencia e esta decisión, e nada, por parte desta presidenta accidental, reiterar tamén os vos desexos do equipo de goberno, co seu alcalde á cabeza, para este ano 2022, que sexa un ano que veña cargado pois de moita saúde, sobre todo para todos, para a corporación, para as súas familias e para todos os veciños e veciñas de Ribadumia. Saúde, traballo, paz, e o de paz o digo con maiúsculas, e sobre todo eso, moito sentidiño, porque a situación actualmente da pandemia pois se está complicando, e chamar á veciñanza pois eso, a responsabilidade, a facer as cousas pois eso, con cuidado, porque vai no ben de todos, da nosa saúde, do noso, por así decirlo, benestar social e económico tamén do noso concello, e que nada, que isto pois mellore canto antes, e aí temos moito nós tamén de responsabilidade individual, a parte das medidas que poidan tomar as diferentes administracións, e eso, apelar á responsabilidade, á seriedade, e desexarvos o mellor a todos vós, a todas as familias e a todos os veciños e veciñas de Ribadumia. Nada, moitas gracias. Pola miña parte pedir disculpas porque, bueno, a falta de práctica me leva entre o micro, as gafas que se empañan e despois Martín, que che chamo Ramiro, non é por nada. Pois nada, eso, disculpade os posibles lapsus e fallos desta concelleira, que ao fin e ao cabo, aínda que hoxe estou aquí, pois sou unha concelleira rasa. E nada, trasladar o nome de todos tamén, eu penso que as nosas condolencias, aínda que xo fixemos a nivel persoal, ao noso alcalde por eso, por esta situación complicada a nivel familiar que está vivindo. Sí, sin problema, Martín, por Dios, que... Gracias por esas palabras tan amables. Comprendo a túa confusión, porque Ramiro e máis temos os ollos verdes os dous, é fácil confundirlos. Cando en esta distancia é para que se entenda, porque non se entende nada. Desexarvos feliz ano a todos tamén, e sorte para todos. Gracias.